Bo día desde a estación de Amsterdam Zuid, é dicir, Amsterdam Sur. Estou aquí nunha das grandes estacións de ferrocarril de Amsterdam que se fixo no barrio de oficinas, no barrio de negocios chamado así porque se sitúa no sur da cidade, Amsterdam Zuid. Por lo tanto, bueno, este vídeo simplemente para que poidades apreciar o que é a política de mobilidade nos Países Baixos. Temos este estacionamento xigante de bicicletas que a verdade impresiona. De todo se sabido que a política nos Países Baixos consiste fundamentalmente en incentivar o uso do transporte público, pero tamén conectalo coa bicicleta. A bicicleta é un medio de transporte ideal para distancias curtas, para aproximacións a estacións de tren, a paradas de tranvía, a estacións de autobuses, etc. Normalmente, nos Países Baixos adoitan estar sempre estes grandes estacionamentos de bicicletas ao lado das estacións. A mecánica é moi sinxela, como estades vendo aquí. As persoas chegan e aparcan a bicicleta tranquilamente e logo súbense ao tren. É moi curioso este polo de Amsterdam Zuid porque realmente o que se fixo aquí foi unha operación de desenvolvemento do sur da cidade para descongestionar o que era o centro de Ámsterdam. Aquí trasladouse fundamentalmente todo o núcleo financeiro, o núcleo administrativo, as grandes empresas privadas. En definitiva, creouse unha especie de polo de cuaternario avanzado que se pode ver moi ben nas paisaxes, como vedes aquí, por exemplo, no World Trade Center Amsterdam. É un espacio polifuncional onde atopamos espazos de traballo, de coworking, donde hai todo tipo de lugares para reunións de empresa. Está cheo de cafeterías e de lugares donde tomar un brunch ou este tipo de cousas que xa sabemos que son moi modernillas e bueno, pero bueno, o importante é fundamentalmente observar todo isto, porque como digo, as bicicletas aquí son unha auténtica un auténtico sinal de identidade do país, ¿no? Como vos decía, pues, Amsterdam Zuid delimitou tamén un novo fronte de expansión da cidade, pero ao mesmo tempo tamén supuso unha certa barreira, porque a vía de tren digamos que fai un pouco como de límite, ¿no? Isto soluciona moi facilmente con pasos soterrados, pero tamén con moita circulación de liñas de transporte público constantemente. No fondo é un sistema de planificación do transporte integrada xunto co urbanismo, e isto creo que o que nos fai falta na Península Ibérica fundamentalmente. Penso que sí, a mobilidade ten que estar moito máis integrada na planificación urbana. Aquí tedes a entrada da estación de Amsterdam Zuid, como vos decía, por suposto, correspondencia con todos os sistemas de transporte. Atopamos as típicas franquicias de sempre, Starbucks, etc. E aquí tedes un estacionamento para bicicletas. É un estacionamento xigante onde se poden almacenar varios milleiros de bicicletas. Aquí tedes pois un pouco a sinalética, ¿no? Vamos a intentar ver un pouco isto como é desde perto, pero bueno, xa vedes, é como unha especie de garaxe. E este garaxe ao final é un lugar das maravillas, ¿no? Porque se entrades aquí, pois observades o que é un parking de bicicletas, ¿no? Bueno, evidentemente hai moitísimas en toda Europa, moitísimos garaxes como este de bicicletas, pero bueno, nós non coñecemos este tipo de infraestructuras e creo que debemos aprender. Bueno, pois isto é un pouco o que vos quería amosar neste polo de intercambio, este polo de transportes intermodais que é Amsterdam Sur. Por suposto, aquí tedes a sinalética marcando como se chega directamente á estación para coller o tren.